práctica que imos facer trata de preparar unha disolución de fertilizante a partir de nitrato potásico e dihidróxeno fosfato amónico. Pesamos 0,95 gramos de nitrato potásico. E 0,94 gramos de hidróxeno fosfato amónico. Disolvemos con auga destilada unha pequena cantidade de auga, emborcamos esta disolución nun matraz aforado de 100 ml con axuda de un funil de líquidos e seguimos engadindo auga destilada ata completar volumen de 100 ml. Tapando o matraz, axitamos, completamos as últimas gotas, engadímolas con unha pipeta. Guardamos esta disolución nunha botella debidamente etiquetada con axuda do funil de líquidos. É unha disolución concentrada de fertilizante que contén nitróxeno, fósforo e potasio e que se pode utilizar para fertilizar plantas ornamentais. Para utilizar, habría que diluir ao 10%. Así temos guardada a disolución, etiquetada ca data de hoxe, cando se preparou, e a concentración. Agora imos realizar os cálculos. Reactivos, nitrato potásico e dihidróxeno fosfato amónico. Calculamos pesos moleculares e cantidades de cada un deles para preparar a disolución.